tal, señores e señores? Son as 7:08 da tarde. Aquí estamos os da Voltas co Prato cociñando como cada tarde en directo. Se aínda cometedes o error de non seguirnos en redes sociais, tedes que entrar no Instagram, buscar @Voltas co Prato e aí atoparedes moitas das receitas que facemos todos os días do ano. E antes de nada de chamar aos cociñeiros, quero pedir un aplauso para a xente de Foz que está hoxe con nós. Un aplauso para vos. Gracias por vir. Maravillosa terra, maravillosa xente. É un espectáculo, é verdade que Foz mola un montón, botei moitos anos ali, así que querolle moito a Foz. E agora chegou o momento de chamar aos cociñeiros. Recibimos cun fortísimo aplauso a Lucía Vázquez, Coque Fariña, un aplauso para elas. Aquí tedes, a Lucía Vázquez, a Coque Fariña. Hai unha historia que di que Xulio Mato hoxe non quixo vir porque despois de Palmaronte. É unha lenda, Despois de Palmaronte, pois que lle deu medo. Eso é mentira, Non sei, A mí foi o que me chivaron. Non sei, pero hoxe o punto seguro que é para o equipo das chicas. Non, hoxe vamos a anular as puntuacións. Non sei, Lucía, que facemos? Punto. No, que estás a celebrar o Día do Pai, ó. Claro, porque está celebrando hoy o papá. Por certo, felicidades a todos os papás, aos Xosé, Xosefas, Pepes, Pepas. E hoxe tamén imos facer felicitación para os padriños, as madriñas. Julio José, dixaxe, directora. Julio José. Xulio Mato, que é Xulio Xosé. Xulio José. Ai, non me É digas. verdad. Non sabía. Está medio de santo. E ti eres María Xosé. Eu son María Xosé. Ostras, pois parabéns tamén para ti, para Xulio Mato. Un aplauso para ela tamén, home, que merece. Sí, aí está. Bueno, imos... directora, por que me falas tanto? Que pasa? Que mañán a nosa querida cociñeira, Lucía Vázquez, está de aniversario. ¡Parabéns! Muy bien, Non me fagas isto. Sí. Que ahora vamos preguntar cantos cumplo. Sí. ¿Cantos cumples? Ai, non cho digo. Eso A non, ver. no. Cantos me botas? ¿Cantos che voto? Sí. 30. Moi ben, cañotas, casi acertas. Casi. Bueno, imos cociñar a ver que nos trae Graciela de Foz. Ola, son Graciela, veño de Foz. Como é o Día do Padre, pois gustaríame moito que nos enseñaran a facer uns postres. Eu, por exemplo, fago tarta de galleta, tarta de queixo, tarta de leviña, rosquillas. E a San José ven Semana Santa. A ver se me dan algunha idea para Semana Santa comeros algo distinto. Un saludiño á miña xente toda, netos, fillos. Feliz día a todos os pais, todos os Josés. Un besiño desde aquí. Vai, un aplauso para Graciela, que nos pedía cousas de Pascua. Eu antes nomei a nosa directora e queremos ver o guapa que está a nosa directora. Glory, por favor, mira que beleza a nosa directora, por favor. O que está ao lado é o jefe. Coque, que vas facer? Pois eu vou facer algo moi especial que se fai na miña casa, que me enseñou miña nai, que é un bolo de ovos. Como? Un bolo de pan de manteiga con moitísimos ovos. Pero iso soa un pouco a Pascua, non? Só a Pascua, é que en realidade na miña zona eu son de Caldas e a tradición é darlle aos afillados un bolo de Pascua ou un roscón, un boliño de ovos. Cando son pequeniños, cun oviño, según van crecendo, van aumentando o número de ovos. Vale, ides poñendo máis ovos. Queremos que vos fixedes nos pendentes, mira para aí para a tua cámara, aí está. Os ovos. Pendentes de ovos de Coque Fariña, como non podía ser de outra maneira, que preciosidade. Sempre coa súa indumentaria axeitada, non? Como ten que ser. Vai facer ese bolo de ovos que é típico da túa zona? Sí. Non, da túa casa, máis ben. Sí, bueno, da zona de Caldas. da zona túa de O que Caldas. pasa é que na miña casa gustanos tanto que facemos en festas. Vale. É ideal. Desestacionalizaste. Sí, bueno, é que as Gústame. cousas ricas teñen que ser así. Me gusta. Como facemos aquí co cocido, non? Que ora faise mesmo. todo as. Pois sí, pois Exactamente igualiño. igual, pois co bolo de ovos. Iso é o que vai facer Coque e Lucía. Pois eu teño unha receita que ven de Italia, de Bueno. Nápoles, concretamente. Bueno. Sí. Que me dis? Chámase pastiera napoletana. E din ali que non chega a primavera a Nápoles hasta que as rúas se resenden a esta receita. Porque ule todo como cando pasas E están mañá as... entra a primavera. Claro, como cando estás por aí ule a panadería, ao croissant, non? Exacto, Ese exacto. rollo. E tamén é típico de Pascua. Eso, marca o inicio da primavera, chamase pastiera napoletana. É moi curiosa, porque faise con ingredientes algo diferentes aos que solemos empregar aquí. Bueno, vai estar interesante o a Voltas co Prato do día de hoxe. Señoras, señores, cociñamos pois receitas
para o Día do Pai, pero tamén adiantamos a Pascua, porque somos así, marchamos con Lucía. Veña, vamos para. Pois A ver, mira, Luchi. como chico mira, ves? pensando. La bella Italia, la bella Italia, la bella Italia. Sí. Italia sempre ben. Italia sempre ben, sí. Mira que teño aquí, sabes que é isto? Sésamo non. Entre todas as cousas do mundo que non sabes, isto Sí. tampouco. No? Isto eu daría yo un canario. Mira, ves que é duriño. Isto Sí. chámase bulgur. Bulgur ou bulgur, non sei exactamente como se pronuncia. Pero que é? Mira. Ves que é duro que rebota, biches? Ves que é duro e que rebota, di. Isto ven do trigo. É Vale. trigo partido, secado e cocido. É xa ben precocido, co cal vas ver como a cocción é rapidísima. En 5 minutos, isto non vai aumentar de volumen, non fai como fai, por exemplo, o arroz ou o cuscús, que aumenta un pouquiño, pero sí que se vai a poñer blandiño. Pero, a ver, quero que me expliques É moi pa que saludable. Pa que é? Que é para adornar? Mira, isto en Oriente Medio e no continente africano comese máis isto que arroz. Vale. Entón, poñémolo a cocer. Moi ben. Vale, para facer cousas salgadas e para facer cousas doces, como vai ser neste caso. Ímolo cocer 5 minutiños e despois imos traballar con el como se fora un arroz. Imos facer como se fora un arroz con leite, cos mesmos ingredientes que empregamos aquí. Aromatizantes clásicos, un limón, canela. Neste caso, esta receita é fundamental para que sexa unha pastiera napoletana que leve aroma de azar, auga de azar. Vale. Perfecto. E nada máis, ímolo meter dentro dunha masa das de toda a vida, con manteiga, Vamos con fariña, con ovos. Vamos a decir, mentres tanto, a xente da casa que nos chame ao 664-483419. Ese é o teléfono de Voltas co Prato que podedes chamar para dicirnos o que queirades. Por certo, ánimo, afouteza, sorte para o Celta que está loitando en Lyon para reconquistar, porque reconquista ben aí tamén, para reconquistar a Europa League. Así que sorte ao Celta, a todos os seguidores do Celta, que están pendentes do partido. Ou non? Eu estou. Estás, Sí. Estamos un pouco nerviosos porque xa roubaron no minuto 1. A verdad que... Se aí roubaron ao Celta no minuto 1, home, non me fastidies, pero que é isto? Vamos a deixar aquí a Lucía, coa súa pastiera napolitana, e imos co bolo de ovos de Cuntis. Los huevos valen para hacer una tortilla. Los huevos tienen personalidad. Los huevos hacen verdaderas maravillas. Os ovos de coque fariña que, dicía, antes non entendí moi ben, van aumentando os ovos. Cantos máis anos tes, non? Sí, según vas medrando. Claro, pero, o sea, por exemplo, Mira hoxe cantos teño. Vale, tes moitos, pero eu teño 33 anos, non creo que che Bueno, a ver, os padriños xa non van aumentando, non é equitativo polos anos. Vale. É como cos gatos, non? Un gato son 7 anos humanos, pois entón, Claro. así máis ou menos. Claro, pero mira, un neno pequeniño, e por facerlle a gracia, faslle unha masiña con un ovo, despois 5 ou 6 anos, 3 ovos, despois 6 ovos, e cando son grandes, pois xa... Cando son grandes xa non lle faz, darlle cartos. Dase, bueno, pero dase cartos máis un ovo para que faja unha merenda. Bueno, Hai vale. de todo. Eu, o sea, unha vez que chega a certa edad, que queren os rapaces e as rapazas? Cartos para sair. Sabes o que estou facendo aquí? Pois manchando as maus. Sí, estou facendo unha masa Ajá. gramada con manteiga, con manteca de vaca. Uf, gramada, dixo. Gramada. Gramada é eso, ir botándolle a manteiga pouquinho a pouco, que Manteiga despois... que estaba un pouco derretida, non? Sí, non derretida de todo, pero sí un pouquiño para que se mezcle millor e aparte ao darlle temperatura, a levadura Activas a levadura. activas a levadura. Mira como sabes tamén. Oh, mira. Vale, pois Mira. isto é facer a masa, deixala reposar que dobre tamaño Sí. e despois darlle forma aos ovos, que xa verás, isto vai ser como un partido de fútbol, como do Celta, Sí. que van a ir todos alineados aí perfectamente. Pero teñen que ir ben, como o Celta. Teñen que ir ben, Non pode porque ir mal, senón, miña nai, que é experta en colocar os ovos e carroscas, que é super tiquismiquis, que ten que ir todo perfecto, mátamo chegar a casa, non me deixa entrar. Seguro que te está ben. Segurísimo, claro que sí, un bico mami, un biquiño. Tensión, agora mesmo nas cociñas do Voltas co Prato, porque que unha nai este orgullosa mola moito, Sí, Pero ela é experta, experta nesto. Si a líes, tamén che vai recordar toda a vida. Sí. Ligáchela na televisión. Que fixeches, non puxeches os ovos ben. Claro. Mira o que van pensar as veciñas. Ai, Dios E mío. os veciños. Ai, Dios mío. De verdade, de verdade. Entón, amasas hasta que se todo ben integrado. Claro, que este integrado e despois deixalo reposar máis ou menos unha hora. Vale.
Pareceme ben. E despois xa verás que bonito vai quedar. Pois vamos chamar a nosa convidada de hoxe. Ela pedía cousiñas de Pascua, nós facemos o que nos dá a gana, como facemos neste programa. Recibimos con fortísimo aplauso a Graciela de Foz. Un aplauso para ela. Hola, Graciela. Hola, ¿qué tal? Pasa, por favor, ponte por aí do lado de Paco. ¿Cómo estás? Hola, muy bien. Ben, que tal en Foz? Que tal a viaxe hasta aquí a Tordes? De maravilla. Longa ou non? No. No? Levouse ben? Genial. Sí. Un día estupendo, Ostras, precioso. quedaba bo tempo arriba en Foz? Hombre, el info sempre. Bueno, a ver, Sempre. O mellor do mundo. eu son experto en Foz, e chupei moitos meses de xullo con un nubarrón aí en riba, Pode ser. Pode ser non, No. pero é tan Pero bonito, verdad? A zona da Rapadoira, o paseo todo hasta a praia de Jazz. Que ben o conoces, Que ben, cantas veces me fixo meu avó ir hasta lá, mira, dun lado para outro, dun lado para outro. E logo para coller o yodo, como... Sí, pero que bonito, a verdade que das zonas bonitas de Galicia, sin ninguna dúbida. Bueno, Voulle contar. Contalle, porque pedías doces, non, Graciela? Sí, vale. a ver si aprendemos A a ver, facer algo. eu son un pouco atravesada, non traigo doce. Pero traigo unha cousa moi rica e que me facía moita ilusión facer porque é unha receita que fai miña nai moitísimo. É un bolo de pan con masa gramada en manteiga. Mira, podes cheirar, que cheira. A que olho? Mira. Oh, que rica. Ostras. Que rico, Ademais queda moi ben porque despois dalle un toque dourado tamén, que a veces din, pintáchelo con ovo, non, é pola manteiga. Queda así. O metela no forno, O metela no forno, sí. Simplemente, ahora, fixen a masa, que medre, e estirala, facela redondiña, e despois os ovos, que son crus, espetarllos, decoralo con roscas e o forno. E os ovos cócense no forno, mételos Son crus. asados, ovos Vale, asados. ásanse. Oh, que rico. que rico. Ovos asadiños, mira, E isto canto está. tempo ten que estar aí medrando a masa? Hasta que dobre tamaño, máis ou menos unha hora. Aproximadamente, sí. Vale, tes a trampa, non? Teño trampa, teño. Sí, ten a trampa a mellor aí trampa. debaixo. Ten a trampa mellor aí abaixo, vale. Mira, Pois, teño mira a trampa, aí vai a trampa. Aí vai a trampa. A trampina. Mira como me Genial. Ai, fixo o público, ahora sí. Ai, ahora sí. Ahora sí. Ahora isto pois xa... Ahora que vou facer é limpar... Mira, isto está, mira. Sí, sí, E sí. ten que desgasificar un. Vale, verdad total. Non pode... Ten que quedar así, non se pode tocar demasiado non. tampouco. Si non baixa. Se non baixa. Para que non se baixe. Entón vou limpar os oviños cun paño, pouquiño a pouco, porque hai que poñelos ca Ostras, casca. que traballo máis artesano, É artesano, é artesano. Moi artesano. Moi ben. Pois deixamos aquí a Coque, receita moi curiosa que eu non Sí, coñecía. Ti coñecías? no. Non coñecíamos. E a ver que trae... Bueno, de Lucía igual tampouco a coñecías. Arrímate aí, por favor. Xa Hola, verás, xa. Lucía, ¿qué tal? Moi boas. ¿Qué tal? Mira, isto, o bulgur, que estaba explicando a Cañota que o bulgur é trigo, partido, precocido e seco, xa temos feito, porque en 5 minutos xa se fai. Que para que se hidrate, ¿no? Entón, exactamente, basicamente o que se fai é como un cuscús, hidratarse. Sí, sí. Entón, ímolo colar. Buah, mira, sí que parece cuscús, Que rico. E aquí mesmo botamos de volta o cuscús. Digo cuscús. Ves, a sabes o que fago. Como se chamaba? O bulgur O bulgur. e poñémoslle un poquinho de leite, 2,50. Aí vai. E agora, tan sinxelo como se fora un arroz con leite, que todas fixemos na casa alguna vez. Sí. Relamos Rallado. limonciño. Que isto é a clave. Que lle dá o Eso saborcillo. que lle dá, saborillo. O saborciño. Verdad? Sí. Buah. Sí. Vende O limón moito. Sí. pel de limón. Jope. Botámoslle un poquinho de manteiga, 30 gramiños. Un poquinho de Esencia de Vainilla. vainilla. Oh, que rico. un pouquiño doble de auga de azahar. Ah, bien. Como se chamaba a túa torta? Porque claro, non lle explicamos. Pastiera napoletana. Ajá. Esa, mira, xa empeza a recender. Pastiera napolitana, porque de Nápoles, claro. E agora como se fora un arroz con leite. Si un lucillo dá. Ule a laranxa pola auga de azahar, ule a reladura do limón, ule a vainilla, o... A verdad que o recendo é... Pero é non, é riquísimo. como o sea, o que diste é como un arroz con leite, pero moi rápido de facer. Moi rápido de facer, a verdad que sí, a verdad que sí, É unha cousa. E incluso despois de textura, o comelo, a textura é como a do arroz con leite, é un sustituto rápido para un día de presas tamén. Pero despois mételo nunha masa, non? Isto xa se topa en todos os supers, o bulgur, tamén non é unha cousa novedosa. O pasa que é verdad que na nosa zona pois non se empregaba de forma habitual. Digo, iso despois mételo na masa. E agora, mira que teño por aquí, unha masiña
Fixen esta e agora esta está recén feita, a que estaba amasando antes, querería ir á neveira, entón trouxen unha que sabe fría. Estirámola. Este truquiño fago eu sempre para estirar con máis facilidade. Corto un papel da forma do molde Sí, sí, sí. e así E valo estirando xa hasta que- estiramos coa forma do molde. Muy bien, genial. Ves, Graciela, esto como promete, ven, Esto promete. Pois mira, estáche fervendo o cazo, ten un tino. Vouche preguntar cal das dúas terías que levar, sabes o merendeiro que hai ao lado da playa da Rapadoira? Sí, que sei sempre nos ven, no, sabes ali o merendeiro que sempre veñen Sí. os de fora Pola parte de arriba da sí, e playa. poñen ali as couras e deixan e se marchan para a playa e despois non te podes sentar Sí. porque estás sempre ocupado. A xente do público máis ou menos sabe do que fala. É verdad. É verdad. Entón, cal das dúas levarías para ese merendeiro para botar a xente de fora? Para botar afora. Para botar afora e quedarte comendo. Me parece que con ninguna das dúas iba a botar fora. Tens razón, tens razón, ninguén marcharía. No. Gracias, Graciela, porque sei por cañotas No, deixamos digo aquí para botarse e quedar. quedarte comendo. Para botarse e quedarte comendo. Non era fácil. Bueno, cal escolles, se tuveras que escoller así unha. Para levar pali? Sí. Pois ahora mismo está que proba, non se pode dicir, pero as dúas creo que me encantan as dúas. A ver, esta é moi interesante tamén. Eso, o dos oviños aí e todo eso, promete tamén. Bueno, pois, Así que... vas ter que ir á zona de sufridores, ali a Vou sentarte. de sufrir A sufrir un pouco. A sufrir. Bueno, pois moi ben. Despois chamámoste. Vale. Un aplauso para Graciela que está con nós con a Volta Escobrato a Televisión de Galicia. Ben, da maravillosa Vila de Foz. Bueno, é 19 de marzo e, por suposto, tocoulle ser festivo. Celebramos a Pepes e Pepas, pero tamén a pais e padriños, e, en xeral, a todos aqueles que acompañan aos cativos na crianza. A todos os mencionados, queremos mellorarvos o día con algo doce. E deste mordabondo, Se ides por Ferrol, podedes probar os bicos das pepitas. Onte foi a festa grande, houbo trola e ambientazo. Ou, se estades con ánimo viaxeiro, podemos ir ata Valencia, onde hoxe gozan dos bolos de vento de San Xosé, unha desas masas fritas tradicionais que sempre fan amigos. Un pouco máis ao norte, son moi de crema catalá, unha larpeirada que convén probar alo menos unha vez na vida. Outra opción é facer a bola de ovos que fai Coque, que comen na súa casa sempre que poden. Ou podemos tolear de vez e adiantar a Pascua coa pastiera napoletana de Lucía. Xa nos contaredes que queredes probar primeiro en A Volta Escobrato, como sempre. Seguídenos, Porque vai haber sorteos. Van pasar cousas no Volta Escobrato. Imos con Coque Fariña. Los huevos valen para hacer una tortilla. Los huevos tienen personalidad. Mira, fixadevos, A receita máis famosa Mira, pero da casa de Coque é unha masa e chantalle un ovo e xa está. un ovo non, xa verás cantos. O que pasa é que quedei intrigada que estabas ti dicindo que iba a haber sorpresas. Que sorpresas vai haber? Non, hoxe non, pero hai sorpresas neste programa, hai sorpresas porque sabes que cada vez estamos máis preto do Programa 1000. Ah, sí, sí. E cando cheguemos ao Programa 1000, por que rin? Programa 1000. Sí. Cando cheguemos ao Programa 1000, van pasar cousas neste programa, Sí. Tens que estar moi atentos e atentas porque eu sigo coa miña enquina de traer a Kim Barreiros, Moi ben, moi ben. que non sei se virá ou non, pero, bueno, alguén familiar de Kim Barreiros ao mellor ben, se non é Kim Barreiros. Veremos, veremos a ver. Un primo, vira un primo. Padre Dios. Mira, imos facer filas. Eu non sei se isto estará moi reto, Que bueno, xa verás. A ver, hai que ter en conta que despois a masa medra sempre se moven un pouquiño. Sí, pero... Eu... Digo por túa nai, porque non che quitar danza, sabes? Chama, mamá, chama. Eu... Non sei, Ui... No, mira. No. Mira, que sí, que che digo que sí. Delineante non é, Mira, No. mira. Fila, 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 fila. Hai filas por todos os lados. Está todo perfecto. Eu vexo perfectísimo. E seguro que miña nai está dicindo perfecto, perfecto. A que sí? Se a nai de Coca está vendo o programa, por favor, que nos chame. E, ademais, para a xente que acaba de entrar, hai xente que acaba de decir, ostras, Que é isto? que están facendo unha volta escobrato en televisión? Conten que é Estamos isto. facendo un bolo de ovos, típico de Caldas de Reis. Típico de Caldes, dixen de Cuntis ou antes, en vez de Caldes. De Bueno, Caldes. igual en Cuntis o fan Igual tamén, se fai. non sei. Pero simplemente é unha masa É con unha manteiga, con moita manteiga, moita e despois o que manteiga. fai é poñerlle os ovos enriba que teñen que ir rectos. De escadra e cartabón, Vale, ahora é poñela bonita. Bueno, estou flipando con esta receita, na vida vin isto,
Que chamen os de Caldas. Chamemos de Caldas, por favor. Que chamen os de Caldas, que ali faise sempre. Mira, agora imos poñer roscas por todos os lados, unha bolita en riba de cada ovo e despois outra rosquiña ao rededor. Entón queda todo como... Despois, medra no forno e queda como medio Mira, enterrado estes ovos. estou desexando xa sacalo do forno para ver a cara de flipado que vas a poñer, porque che vai encantar, xa verás. Sí, sí. Vai. Guau. Sí. Veña, vamos a deixar a coca aquí rematando a súa... Bolo ou bolo? Bolo. Bolo de ovos e imos con... Lucía. Porque tú eres La pastelera del sabor. del sabor. Sí, que cuando quieres todo lo haces con amor. Que tú eres mi bizcocho, La canción es un Que tú temazo. eres mi pastel, pastel, pastel. tú eres mi pudín. Pudín. Ves como sabes? É moi difícil non O meu saberla. pastel, o meu pudding. Mira, ahora que? Ahora que? Se aparece o arroz con leite, solo ten que refriar. Como non temos tempo, non imos deixar refriar. Pero Vale. debíamos deixar que se pusera a temperatura ambiente. Hai que dicir á xente que temos unha lista de Spotify, das cancións do Voltas co Prato. En serio? Sí, sí, sí. Eu non o sabía. Tipo, ti podes entrar, buscas a Voltas co Prato en Spotify. Esta noite xa poño E temos no aí a bar. nosa listaxe coas... chamase as cancións do A Voltas co Prato. E aí tes todos os os hits, os superéxitos máis utilizados, sabes? Unas poñer no bar, a ver Sí. que digo os compañeiros cando empecen a sonar esas maravillas. Bueno, ti podes sacar según a receita ou o menú que teñas, non? Vas sacando con música. Porque era mi pastel, pastel, É un pastel. ideón. O teu amigo é pasteleiro. É pasteleiro. Claro. Vale. Así, así. Bueno, entón, ese arroz con leite feito con... Con bulgur. É que Eu casi digo cuscús. É que dixetes arroz con leite, non é arroz con leite. No, era como unha especie de... Bulgur. Entón, agora, deberíamos deixar que refriar un poquinho máis temperatura ambiente. Non vas Tampouco fai deixar. falta que este na neveira moito tempo. E agora mira que vamos facer. E que isto tamén é... Este é un misterio, porque esta torta tamén é medio torta de queixo. Leva queixo tamén. Sí. Ricota, originalmente, podemos poñer un requeixo, un queixo cremo que máis nos guste. Con ricota queda moi bo. E cun requeixo así galego deses nosos tamén. Entón, metemos o queixo, Que rico. o azúcar, porque hasta ahora daste conta que non levaba azúcar. Nada de azúcar. Nada. Como se nota que non és merch, se non levaría 7 kilos de azúcar. Veña, pregunta de concurso para a xente que está na casa. Como se chama a receita italiana que está facendo, iba a dicir Merchi Rodal, Lucía Vázquez? Pastiera napoletana. Pastiera napoletana, 664-483-419. Chamade ao Voltas co Prato, levade 50 euriños para celebrar a vitoria do Celta. Veña, chamade ao Voltas co Prato, queremos repartir cartos. Vamos alá. E dous ovos. Se leva ricota, azúcar, ovos, o bulgur, O bulgur, leite, leite, canela, canela, limón, auga de azahar. reladiño, auga de azahar, E, como non pode faltar nunca que queda postre tampouco, un impulsor de sabor. un chisquiño de sal, un impulsor de sabor. Ves? É que cando me poño técnico, que gusto dá, E agora remexémolo ben. O sea, eso simplemente é mestúralo todo, volcar aí, Vou no volcar aquí. tapalo, entendo, non? Ou non? Non o vou tapar. Ah, non vas tapar. Vou no decorar con estas tiriñas que fun facendo por aquí. Vale. Sabes, así vamos Como a as de ver coque. como un enreixado así. Sí. Sí, como as de coque. Como os pastéis estes americanos máis alemáns, verdad? Como ese spice, ese como spice, exactamente. E sen máis, Oh. que pasa ahora, cando enfríe, Ajá. vais a poñer máis espeso, máis consistente. Imos ir a Pontevedra, que che parece? Ah, perfecto, Pontevedra, bien. Gusta che Pontevedra? Sí, gustame Pontevedra. Loli, que tal? Boa tarde. Hola, buenas. Como estás? Muy bien. Bueno, todo ben? O día ben? Todo bien, sí. Ah, vale, vale, De sí. sol y Vale. buen día. Ves, bo sol, tal, bo tempo, pero vendo a voltas co prato como debe ser. Porque pa que te vas poñer ao sol se podes estar vendo a televisión de Galicia? Que vai haber mellor que ver a voltas co prato? Claro, Loli, non hai nada mellor que ver a voltas co prato. Veña, por 50 euriños, quero que me digas como se chama a receita que está facendo Lucía Vázquez. Pastiera napolitana. Moi ben, un aplauso, 50 euros que van para Pontevedra, para a cidade de Lérez. Loli, antes de marchar, parabéns polos 50 euros, algunha vez viras a pastiera napolitana? No, nunca. No, e os ovos de Caldas? En la rosca sí, Ah, no, pero bueno. así en bolo no.
Claro, é que na rosca de ovo sí que é máis, non? Igual é máis típica. Máis típica, pero así en bolo, na vida. Bueno, pois moitos parabéns polos 50 euros. Xa sabes que este é a tua casa, podes vir cando queiras, vale? Vale, gracias. Veña, un bico. Hasta luego, buenas tardes. Chao, chao. Ti en algún momento vas ir ao forno? Vou ao forno. No, pues marcho con coque, si vas decorar aínda. Vou decorar e vou ao forno. Vale, pues veña. Chámote para ir ou vou sentir? Sí, no, chámame. Ostras, mira, pues sí. Pues... Eso tamén está no Spotify, esta canción, Tamén. Sí. Ai, pois esta mola para bailar, Esta parece como de Jordi Dan ou así, non? É de Jordi Dan? É de Jordi Dan, sí. Mira. Imos ir poñer... Canción do verán, Canción do verán. Ostras, Así... pues queda moi curioso, Eu Moi facía curioso. boliñas, pero miña nai di non. Pellizcos e poñelo en ribas. Así pellizcos rotos, non? O sea, sí. collelo, arrancalo. Sí, Vale. que é rústico. Como se chama a tua nai? Mari Carmen. Mari Carmen. Mira. Tua filla nada, A tua filla, Mari Carmen, non era boa en plástica, Mira, Debuxo así. técnico non era o dela. Non era o meu, non. Eu son máis do artístico. Sí, Pero bueno, sí. a ver... Eres un pouco Gaudí, a verdad. Eu, sí, estou te vendo un pouco... Non, porque despois isto medra, e fai imaxe ao forno, e cuadra todo, No, está queda bonito, precioso. Está bonito, sí, é un pouco, non sei. Gústame. Está listo para ir ao forno. Moi moderno. Veña, vamos ao forno. Tempo e temperatura. 200 grados, máis ou menos 30 minutos. 200 graus, 30 minutos, Anotade a receita, porque está chula, a receita, a verdad, é curiosa. Deixamos aquí limpando a coque. Lucía. Vamos ao forno. Pero mira. Que eres? Ao forno, veña, vai. Que tú eres? 8. 190. Antes que me preguntes. 190, 45 minutos. 190, 45 minutos. ¿A esperar? Que pasa tanto? ¿Cómo es? 2, 1, 2. Imos falar con Graciela. Coque, ves? Queres... Sube música. O sea, Vai lá, para dereita. 1, 2. Señoras, señores, estamos na volta co prato esperando que os fornos traballen. Día de festa, día do pai, día de San Xosé, Xosefa, Pepe, Pepa e Graciela. Vamos con Graciela. Seguide vos. Non paredes. Mira, Graciela tamén, A ver. Ai, como estás? Muy bien. Sí. Encantada, xa me voy de aquí, me parece. Bueno, a ver, Como me quedo nós, aquí? ti non te preocupes. Eu sempre digo o mismo. Temos uns colchós ali, Va, muy bien. nós marchamos. Ti podes quedar aquí. Non queda nadie conmigo. A mí gustaría ir dormir á miña casa. Si non te importa, sabes? Teño os gatos, unha moza, vou estar ben ali, sabes? Non sei. Muy bien, perdón. Pero nós, a xente que lle gusta moito o programa, temos ali un zulo, metemos ali e poden quedar ali, non hai problema ningún. E mañán volvemos, Mañá volvemos. Mañán volvemos. Xa estou aquí. Se hai alguén aquí abrindo a porta, pola mañán... Firmamos xa. Firmamos, sí. Xa está. Pagas de ti, jefe, eu non, Eu non lle pago nada. A ver, veña, que che parecen as receitas? Geniales. Sí? Geniales. A pinta é genial. Seguro que van a estar moi ricas. A ver, por calme de canto. Son distintas, Son distintas completamente, Son moi pero teñen distintas moi as boa dúas. pinta as dúas. Vamos a facer unha enquisa das que me gustan a min co público. Veña, o público de Foz, que está cansado de que lle vaya a xente de Lugo, de Asturias, de Madrid, ali, Xa. a vila. Sí, ríense, pero é verdad. Sí, pero va moito. Vamos a levantar... Non te molestan, vale, pois se non te molestan xa está, mellor. Veña, vamos levantar a mão os que pensen ou as que pensen que está máis bo o de Lucía. Levantad a mão os que pensedes que está máis bo o de Lucía. Xa, despois por dilo, pero así polo aspecto, polo... E quen pensa que o de Coque vai estar máis rico?
Ai, o de coque. Sí, a ver, non lo sei, a ver. Ostras, o de coque hai moita xente, que Eso pensa no de diré coque. dentro dun pouquiño, Dentro un pouco, digo, ahora é moi difícil. Tú ahora poderías dicilo. A ver, polo meu gusto, sí. Sí. Pero non podo dicir Sin porque... probar. Sí, porque eu como son o presentador teño que ser imparcial. Claro. Sabes? Eu se non está Xulio Mato a meterme con ele. Xa. Vamos ver o forno de Eso Lucía. que falta, Veña, Xulio, por falta. iso a meterme con ele. Vamos con Lucía, veña, dámoslle un aplauso a Graciela, veña. Hop. Hai que abrir o forno, veña, ábrelle o forno, ábrelle o forno. A ver que é o que sai de aí, A ver como está iso. Aí vai. Ostras! Ostras, Bueno, Non estades vendo moi ben, pero va de que ver. pintaza. Sí. A ver... E Que iso... non se nos rompo desmoldar, que este un momento tamén... Esperemos. E teño unha pregunta. Moi ben. Unha tarta de Mondoñedo. Sí? Verdad, eso pensei eu tamén, que parece unha tarta Parece de unha tarta de Mondoñedo. Mondoñedo. Sí, certo, señor. Faltan as almendriñas por Sí, encima, sí que é verdad. Tal cual. Unha cousa, Lu, por dentro desparrámase ou calla. o de Vámolo dentro? ver porque é a primeira vez que a fago. Pero a idea claro. A idea cal é? A idea é que non, Que calle. que calle. Que cuaje todo. A idea é que quede calle, que podamos comer así. Vamos a ver se callou. A ver se callou. A ver. Uf. Amigo. Callou. Moi ben. Se callou. Está perfecta. Aí, Está aí. como na foto, que... Quedoulle ben, Que Moi boca. ben, Genial. Moi ben, Corta máis que creo que queren probar. Ti vai cortando. Veña, vou cortar un platiño con trociños. Sí. Vamos dar un aplauso a Lucía, que o merece, que é unha artista, unha crash. E fixo unha pastiera napoletana. O forno de coca, abrille o forno, abre o forno xa. Vamos abrir o forno a coca. Ostras! Un medrou. Que maravilla. Mira. E mira como cheira. Que cheira a manteiga. Wow. Parece unha corona. Mira, ves, hasta cascou Parece aquí un unha ovo, mira. corona. Sí, Fíjate. que a veces pasa eso, cascan. Como ule. Claro, co calor do A ver. forno estallan, claro. Imos E isto? cortar. Ostras. E isto vas cortando así, Pero anaquiños. non rompo o ovo. Bueno, un Aquí cachiño. esquivando o ovo. Mira. Mira. Queda Wow. así. Queda aí. Mira que Que esponxoso que é. pintado. Ai, como huele xa desde aquí. E isto, claro, isto vale para poñer co café, con todo. Con chourizo, con xamón, no, porque con esa- pouco claro, de que esa- queixo. Claro, levar o ovo, sí. Co que queiras. É que é ideal para ir de romería. Oh. Para ter, pois, mira, Que guai. ahora que ven a Semana Santa, que vas de procesións, deixas isto na casa e cando veñas á noite, ala, comes Cortas. un oviño, un cachiño de pan, un pouco de queixo. Aplauso para Coque Fariña, veña. Claro. Estaba pensando con un chourizo. Vamos a probar. Vamos probar, Vamos hombre. para aí, para a mesa do centro, aí no cabeceiro da Pa mesa iso aí. apúntome. Para isto apuntaste. Para iso sí. Aí, ai! Van a Que estar me boas, As apunto. dúas receitas van a estar bastante Pero boas, peor agora... O que ven agora. O que ven é bo. Eu creo que despois de probar. primeiro deberías probar antes o de Coque porque é o salgado, non? Salgado. Sí. É porque lle pos aí Isto que é? Sal. Isto é sal. Porque... Pois se nota bastante. A ver, é que hoxe veño como se fora para a miña casa. E teño un home que é moi tiquismiquis tamén, encantalle o ovo, botarlle un pouquiño de sal e ir comendo. Entón, por se a ela tamén lle gusta, está o sal. en E aquí principio- para que bote as cascas do... todos os trucos e interioridades En da casa de principio, Coque. Veña, vou probar. por 50 euros para a xente que está na casa, cantos ovos utiliza Coque para o seu bolo de ovos? 13 ovos. É mal número se non crece. Total de crece enseguida, así que non hai problema. 13 non me gustou, 13, son 13. Me ca... Son 13. Veña, cantos ovos utiliza Coque Fariña? 13 ovos. 664 48 3419, chamade ao voltas co prato, 50 euros Tes que en quitar xogo. o- Claro, é que o da casca como vai? Mira, ahora quita comer rosquiñas, que xa sabe a manteiga, Sí. está tal, e ir quitando o ovo, pos aquí as cascas e vas comendo un pouco Pero de isto é máis ovo, difícil un que unha pouquiño de nécora. pan. A ver, é Es como cada- estar comendo, tú imagínate que estás comendo unha nécora na casa tranquilamente, diante da tele, te que pois isto igual, pouquiño a pouco, Claro que es cascar. Está... Sí, sí, sí. En realidad estamos comparando unha nécora con un ovo cocido. Bueno, O sea, Bueno. esto está pasando en Galicia. A ver. Está pasando, Pero que os saibades. Sí. Pero Estamos, que todos somos rompe, así. rompeu. Ves, mira, ¡guau! Bueno. Claro, está asado. Mira, ves, queda asadiño. E ir Imos comendo a pan. Ferrol. Maribel, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben, véndovos como todos os días. Moitas gracias. Tuveches onte nas pepas ou non? Sí, sí. Ah, e había moita xente? Bueno,
Petado. Ostras, que gusto. Mira, eu nunca fun ás Pepas, ves, é unha cousa que me gustaría ir, nunca fun, e a verdade que me apetece moito. Veña, por 50 euros, Pois canto? agora estou ano, tens que esperar. Xa, agora sí non me queda outra. Veña, canto somos, utiliza coque. 13. Moi ben, un aplauso. 50 euriños que van para Ferrol. Un bico grande, Maribel. Outro para vos. Gracias por chamar, parabéns por os Gracias. 50 euros. Chao, chao. Boa tarde. Hasta loguiño. E chegou o momento de Graciela de Foz, que ten que ir ali roubar as mesas do merendeiro da praia da Rapadoira, e ten que escoller unha das dúas. Así que, Graciela, cal das dúas receitas levas para Rapadoira? Esta. ¡Ay, ale, Lucía! ¡Vázquez, ahí está! Señor... Señores, nos marchamos. Queden coa actualidade. Corre Galega, vemos mañán con máis receitas, como sempre, no Voltas co Prato Televisión de Galicia, ás 10, a penalti na Radio Galega. Chao!